Os nenos e nenas, imos aprender a pensar a través dos mitos. Pero que é un mito? Pois, un mito é unha historia, un conto. Unha narración empregada para contar feitos fantásticos e extraordinarios. Dos que ninguén foi testemunha. Os protagonistas dos mitos son seres divinos ou outros semidivinos. Ou outros seres extraordinarios. Ose, todo o que pasa explicamos gracias á ciencia. Pero antiguamente as cousas que non tiñan explicación atribúanse á bondade dos deuses. Grazas a estas historias coñeceremos os principais deuses gregos. Uns son xustos pero outros crueles e vingativos. Zeus era Poseidón, Ares, Afrodita, Apolo, Hércules, Atenea, moitos máis. Agora deixamos con Traire Donoso Pereiro. ¡Estad atentos!